Eu son José Forneas Montero, son o presidente da Coral Polifónica de Chantada desde fai, penso que xa 10 anos. Espero seguir algúns máis mentres poda. Este ano temos un evento moi importante aquí en Chantada. Chámase a 16 Romaría Coral de Galicia. Consiste en que xúntanse unha cantidade de corais de todo Galicia. En concreto, este ano están apuntadas 32 corais de todo Galicia, hai das 4 provincias. Vamos a publicitar todo isto tamén intentando que participe nese evento todo Chantada. Me llamo Enrique Rojo, soy el presidente de la Asociación de Familiares de Enfermos de Alzheimer de Chantada y en este caso nos gusta colaborar con todas las otro tipo de asociaciones y otro tipo de entidades sin ánimo también de lucro. En este caso va a ser con la Coral Polifónica de Chantada. En otros casos también es con el Folión de Carros, pero nos gusta colaborar. Todo tipo de actividades que hagan son interesantes para la memoria. Aquí ya sabemos que hacemos gerontogimnasia y otras actividades manuales y otras actividades de memoria. En este caso, esto las vamos a encuadrar dentro de las actividades manuales, que les hace recordar pues muchas situaciones, sobre todo mujeres que ya algunos habían perdido el hábito de coser y lo están rememorando. Tenemos los grupos casi a punto de saturar y si alguien está interesado en el tema, que apure un poco porque dentro de muy poco tenemos que poner lista de espera. Chámome Rafael Aguiar López, entonces son miembro da Coral, na directiva estou como tesoreiro, levo casi 3 anos, tamén canto nos baixos, e bueno, agora estamos preparando un acto moi importante, creemos que para Chantada, o día 30 de junio, que vai consistir nun concerto donde vamos a participar uns 900 coralistas cantando todos xuntos. O sea, vale a pena velo. Más ou menos desarrollarase durante o día desde a mañá, facemos unha misa e despois unha comida de todos os coralistas xuntos no campo da feira. Cada un, lógicamente, paga a súa comida previamente. A partir de aí facemos un ensayo general tamén na iglesia ás 5 da tarde e despois ás 7 xa nos xuntamos todos neste palco na calle Nova, na calle Juan 23, para empezar o concierto. Consistirá basicamente en 7 cancións conxuntas, onde cantamos todos por voces, e despois a 3 cancións máis interpretadas xunto ca banda de Chantada. A Coral Polifónica de Chantada ten unha historia de 54 anos. Entonces, o noso director chamase Marcos Fernández e actualmente, máis ou menos, somos uns 35 miembros activos, digamos que cantamos. Tamén hai, aparte, os socios que axudan a aportación, que son uns 350. Ver 900 coralistas cantando todos xuntos xa de por si é un acontecimiento digno de ver. Entonces animámosvos a que veñades a vernos o día 30 de junio. A partir das 6 da tarde xa hai moita acción, o sea, o concierto empeza ás 7.